A exposición de nenos e nenas en Internet preocupa cada vez máis á cidadanía. A posibilidade de regular por lei a difusión de imaxes de menores nas redes sociais abre un debate complexo sobre os límites, a protección da infancia e o control do seu cumprimento. A xente na rúa teno claro, non está de acordo con que se compartan vídeos ou imaxes de menores en internet sen ningún tipo de control. A maioría considera que a sobreexplotación pode poñer en risco a súa intimidade e seguridade, recalcando que as persoas non son verdadeiramente conscientes desta realidade. Los riesgos son muy graves, son muy mayores. O sea que no somos conscientes, la verdad. Si o fora, non as poñía, porque se ve fotos bastante comprometidas en xente moi menor. Moitos cidadáns aseguran que deberán establecerse un límite claro para este tipo de contidos, especialmente cando as imaxes chegan a un público masivo a través das redes sociais. Están con los móviles y mandando vídeos y luego después se quejan. Luego después se quejan y dice, es que mi hijo le mandan tal. ¿De quién es la culpa? De los padres. O lo borran o se queda en el teléfono y eso circula. Ahora xa son demasiadas fotos e eso debería ser privado de cada un, non estar aí tanta publicidade. No, no me parece bien porque los menores, al fin y al cabo, yo pondría una edad, que sería a los 16 años por ahí, más o menos, porque los menores no son conscientes de los adultos que ponen las fotos y tal, y no me parece bien, la verdad. A posibilidade de crear unha lei que regule esta práctica é valorada como necesaria e importante pola maioría de persoas. Porén, tamén xerden dúbidas sobre a súa aplicación real. Sí, eso es lo que tienen que hacer. Ya lo he oído, pero decirlo dicen, dicen. Ahora, hacerlo, ya se puede pasar cualquier cosa. A lei posiblemente, pero sería difícil levar a cabo porque a xente xoven maniobrades moi ben en eso e quen tería que ter o control dese seríamos nós, os pais ou os abuelos en este caso. Sí, por supuesto. O sea, que Pedro Sánchez se mueva o que ponga una ley que diga que está prohibido, vamos, o sea, estoy 100%. Isto, o goberno traballa xa nunha normativa para limitar a exposición pública dos menores na rede, poñendo o foco na responsabilidade das plataformas dixitais e no uso económico da imaxe dos nenos, especialmente no caso de influencers. A concienciación das familias e a educación dixital aparecen como chaves para garantir a protección dos menores. Un equilibrio difícil entre compartir e protexer nunha sociedade cada vez máis conectada.